Bueno, neste ano, a 109 Conferencia Internacional do Traballo da OIT, que se celebrou de forma telemática este ano, adicou unha das súas comisións, nas que algúns participamos, unha das súas comisións precisamente a debatir sobre ese tema, sobre como afecta o mundo do traballo esta pandemia do COVID-19. De feito, a comisión comezou por unha presentación da memoria do director xeral, memoria previa do director xeral, e por a aprobación, debate previo, conclusións e aprobación dun documento que leva por título Chamamento Mundial, acción centrada nas persoas da crise causada pola COVID-19, que sexa inclusiva, sostíbel e resiliente. Bueno, máis alá de, bueno, aproveitar para facer unha crítica de como funcionou este ano a conferencia da OIT, que vamos a pensar, ou vamos a ser ben pensados, e que se debeu efectivamente ao feito de que se celebrou telemáticamente, pero, desde logo, algunhas organizacións, algunhas delas tamén aquí presentes, manifestamos claramente o noso desacordo e o noso malestar polo funcionamento oscurantista e antidemocrático este ano desta comisión, non? Primeiro, xa por as limitacións de acceso na OIT para as distintas comisións que se forman, que limitaron o número de persoas, cando cada quen de nós representamos unha organización sindical e, polo tanto, nos interesa estar en todos os debates, non é cuestión de repartir entre os distintos sindicatos. E, segundo, non nos gustou, algúns, polo menos, o mecanismo da toma de decisións, non? Donde, efectivamente, unhas poucas persoas decidían, polo grupo dos traballadores incluso, decidían cales eran, efectivamente, as propostas que se levaban para a discusión do documento e cales non, sin aclarar realmente, sin someter nin a debate, nin a votación, etcétera, etcétera. Estas organizacións, que esperamos que incluso se sumen algunhas máis, presentaremos unha queixa formal para que isto non se repita en posteriores conferencias da OIT, non? Pero, bueno, máis alá descontento por isto, bueno, chama a atención tamén a grande diferencia, como suele ocurrir nos debates da OIT, entre o que foi a memoria do director xeral e o que o documento finalmente aprobado, non? Chama a atención esa diferencia entre as impresionantes conclusións a que chega o informe, o número, os datos que aporta, etcétera, etcétera, e a inconcreción que ten o documento final que se aprobou, que é moi aceptable en términos xerais, pero moi inconcreto no que teñen que ser as medidas a aplicar para este debate que estamos afrontando. Para que se entenda, poño un exemplo, non? Por exemplo, no documento falase antes de nada do que ten que ver coas medidas que hai que afrontar sanitarias contra esta pandemia, contra a pandemia da COVID, non? E leo textualmente o que di o documento que se aprobou finalmente. Hai que garantir que todas as persoas a nivel mundial teñan un acceso oportuno, equitativo e asequible a vacinas, tratamentos e medidas de prevención contra a COVID-19 de calidade, seguros e eficaces, tales como tecnologías da saúde, diagnósticos, produtos terapéuticos e outros produtos da saúde contra a COVID-19 distribuídos equitativamente. Todo perfecto. Cando ante este documento, algunas organizacións lle propoñemos que isto hai que concretalo, é dicir, para falar clariño, que non hai maneira de levar isto a cabo que non sexa a través da liberación das patentes das vacinas, pois aí nos atopamos efectivamente con un muro que non fomos capaces de superar, non? Entre a intransixencia dos empregadores, a complicidade de grande parte dos gobernos, por que non dicilo? Eu creo que a flaqueza, quizás, que tuvemos no grupo dos traballadores e traballadoras para deixar pasar certos asuntos que para algúns nos parecen irrenunciables, pois así quedou, non? E a realidade, pois, nos demostra que, efectivamente, que tiñamos razón. Mentras non se liberen as patentes das vacinas, non solucionaremos esta situación. A situación é tan escandalosa como que, pois, prácticamente uns poucos países están con un nivel de vacinación por riba do 80%, algúns incluso están tirando vacinas porque caducan,
non dan aplicado ás vacinas que teñen almacenadas e tamén comenzando coa terceira dose, que, por certo, de dubidosa eficacia, según están dicindo algúns científicos, non? Cando outros países aínda non acadaron nin sequera o 2% da vacinación da súa poboación, non? Por lo tanto, esta é a situación que nos levou ese tipo de actitudes, non? Pero como afecta todo este mundo do traballo? Bueno, pois, a propia OIT, é interesante, supoño que moitos e moitas de vos o coñeceredes, a propia OIT aporta unhos datos que son rotundos, eh? Non vou leros aquí todos, pero simplemente os titulares, non? Produciuse un 8,8% de reducción de horas de traballo no 2020. Isto ven sendo un equivalente a 255 millóns de postos de traballo, 4 veces máis que os registrados na crisis do 2009. Pero que, ademais de perder traballo, tamén baixamos en poder adquisitivo. Porque temos tamén que o 8,3%, un 8,3% de reducción da renta do traballo, a baixa dos ingresos laborais, antes das medidas de apoio, ascende a 3,7 billóns, billóns con B, de dólares, é dicir, o 4,4% do Producto Interior Bruto Mundial. 81 millóns máis de persoas están neste momento fora da forza do traballo, e as perdas de ocupación no 2020 traducíronse principalmente nun aumento da inactividade en lugar de desocupación. É dicir, ao representar máis ou menos o 71% das perdas mundiais de ocupación, a inactividade aumentou en 81 millóns, o que se traduciu nunha reducción de taxa de participación da forza do traballo mundial en 2,2 puntos porcentuais en 2020, ata o 58,4%. Non vou seguir dando datos, calqueira que teña interés pode consultar estes datos deste estudio, que además vanse actualizando puntualmente na propia página da OIT. Pero, bueno, destas cousas eu creo que temos que ir tirando conclusións, non? Entredas, a primeira, eu creo que a primeira conclusión que temos que quitar é que non estábamos preparados para esta situación, para esta pandemia. Creo que a realidade demostrou que non estábamos capacitados para afrontarla de verdade, non? Segundo, creo que isto tamén nos demostra que os mercados globais non son a parte máis endeble, non nos serviron para afrontar esta situación. Esta situación afrontouse finalmente con aquelas co que, digamos, público e común. Foi realmente o que nos foi salvando desta situación que se creou. Terceiro, nos deixa patente, polo tanto, que debemos recuperar o control público dos servicios fundamentais, empezando, por suposto, por o servicio de saúde, da sanidade, non? Cuarto, tamén nos deixou claro isto, creemos nós, que foi a forza do traballo quen realmente axudou a afrontar esta situación. Non foron nin as grandes, verdad, nin as grandes corporacións, nin institucións ou gobernos que supostamente serían os encargados de, efectivamente, afrontar esta emerxencia. E o exemplo máis cercano, nós témolo na propia Unión Europea. Calqueira pode facer memoria e veríamos que, cando xurdiu este problema, a Unión Europea, primeiro, non existiu, non estaba ni se esperaba, e, en segundo lugar, as actitudes que tuveron os Estados, a maior parte dos Estados da Unión Europea, foi unha actitude totalmente improvisada, individual, e eu diría máis, incluso insolidaria. Incluso insolidaria. Tamén temos que sacar outra conclusión, e é que esta nova realidade ten unha causa profunda, que son as actuais estruturas socioeconómicas, sociopolíticas, socioambientais e socioculturais, que están efectivamente a producir un regresismo totalmente preocupante, perigoso, non? Tamén que as políticas públicas conservadoras e neoliberais veñen xerando dinámicas de guerra comercial, guerra tecnolóxica e guerra militar tamén, por suposto, manexada sempre polos centros de poder e por unhas poucas persoas. Xa sabemos, conhecemos todos e todas eses datos de que a lista das 10 persoas máis ricas do mundo acumulan, por certo, entre os que está, un vello coñecido nos, de aquí do noso país, non? O señor Amancio Ortega, pois concentra máis ou menos a riqueza de case a mitad da poboación mundial.
conclusión tamén de que o capitalismo está nunha profunda crise e que pretende precisamente ocultala, pretende ocultar isto, utilizando o coronavirus como unha excusa, non? Como, digamos, o causante único desta situación que estamos a padecer. É como se puxéramos o cronómetro a cero e a partir de aquí, bueno, é cando empezamos efectivamente a contar, porque, bueno, veu unha pandemia e esta é que nos creou esta situación, o cal, bueno, sendo un poquinho certo, pero non é, é unha gran mentira, non? Isto serviu como disculpa para o paquetazo perfecto. É dicir, para que, coa disculpa do coronavirus, se acordaran todas esas medidas non para beneficiar a sociedade e a clase traballadora, sino as grandes empresas, non? Coas liñas brandas de financiación, coas facilidades para todos os tipos de interés baixos, moratorias fiscais e tamén, e isto sí que nos afecta máis directamente, para abrir a espita pois, da regulación laboral, dos despedimentos, etcétera, etcétera. Non? Mas non se acordaron efectivamente dos traballadores e das traballadoras. É dicir, os recursos públicos, que foron os que principalmente se utilizaron, serviron para imprimar as empresas. E non foi xusto coa clase traballadora, dando aire aún máis a un capitalismo que é agonizante, a semade, dábanos e que nos leva ademais a un abismo social e un colapso ecolóxico. É certo que a extensión do virus, dos contagios, que o confinamento, as medidas restrictivas de mobilidade, que todo este contexto de incertidume, crea, evidentemente, graves consecuencias para a economía. Pero non é certa tampouco aquela suposta recuperación da que nos falaban antes da pandemia. O sistema capitalista está colapsado, é insostible, salvaxe e vulnerable, e sostido a base de inxeccións monetarias a estados e corporacións endebedadas. As axudas, estas inxeccións que lle dan as empresas, están cuantificadas en máis de 19 billóns, con B, de dólares. Con eses enganos, evidentemente, o coronavirus pasa de ser un síntoma a ser a causa para esta xente. Non? E con esta mentira construída, quedan justificadas, polo tanto, pois, todas as medidas que se levan, que levan para ella a perda de dereitos da clase traballadora. Perda de dereitos en cuanto aos baixos salarios, temporalidade, inestabilidade laboral, desemprego e, por suposto, un increíble aumento da precariedade laboral. Mas, a pesar de todo isto, en todo este panorama, aínda estamos a tempo. E por eso nos plantexamos debates como este de hoxe, non? Temos que, efectivamente, poñernos de acordo e temos que propoñer outro modelo e medidas económicas alternativas que, ao noso xuicio, van coas seguintes premisas. En primeiro lugar, dar prioridade á saúde e fortalecer, polo tanto, os sistemas públicos de saúde. En segundo lugar, enfrontar a precariedade e a pobreza con medidas de apoio. Terceiro, manter os ingresos da clase traballadora. Cuarto, apoiar aos autónomos e autónomas precarizados, as pequenas e microempresas. Garantir o coidado das persoas vulneráveis. Dar participación, por suposto, á representación dos traballadores e traballadoras na adopción destas medidas e na toma de decisións. E, finalmente, que a financiación non recaia, como sempre, nas institucións, senón tamén nesas grandes empresas que nestes últimos anos de políticas neoliberais ben se teñen enriquecido. Non? Bueno, con esta introducción ao tema de debate, para contextualizar un pouco en que términos nos temos que mover para falar e tal, imos entonces comenzar as intervencións. Vamos a ir opinando todo o mundo. Comenzando polo compañeiro, vai o compañeiro Xío, porque claro, este tema do o debate do COVID afecta moi especialmente a distintas áreas do que ten que ver a acción sindical, non? E, por suposto, unha das áreas fundamentais a que afecta é a negociación colectiva e todo o que ten que ver coas innovacións das novas tecnoloxías, del teletrabajo e esas cousas que nos venden como maravillosas e que, evidentemente, encerran
unha serie de peligros e unhas decisións que moito podemos arrepentirnos de tomalas así moi a lixeira. Entonces, o compañero Francisco Sío vai nos facer unha primeira intervención e logo abriremos o turno de palabra que, bueno, insisto, ido con un tal e que me pasen a mí para ir ordenando un pouco esas palabras.